pouquiño de folle, porque además que fai moitísimo calor hoxe aquí. Moitas gracias por aguantalo. Pero, se chovera, decimos o mismo, está chovendo. Non lle vou dicir a Cántigas da Terra, despois do historial que eles teñen, se son capaces de tocar isto ou outro ou de baixará. Que toque o que queira. E así acabou antes. E xa está. Pero tiene baile, tiene gaita, botamos un baile. Como xa aprendí, ahora dame igual, cantando como os dea a gana ou cantando como os dea a gana. O auditorio de Sada é vosso. Graciñas.